Arranques. Ei, que tal este sábado 28 de febreiro? Volvo facer unha sesión de piano salvaxe e aquí en Vigo, na lutería, deixo toda a información na descripción. En esta ocasión non vou contar, sino que vou cantar, que tamén son contos, non? E vou cantar moitísimo e gustaríame moitísimo que viñerades porque vanse gravar unha serie de temas e faríame moitísima ilusión que as vosas presenzas, as vosas respiracións, os vosos risos, os vosos prantos, as vosas indignacións estiveran presentes. Vou cantar moitísimo, por exemplo, quizás empece con unha canción moi tenra que di comete un rico son tamén dolorosos, seguro que están moi mis poemas. Ya las guerras son muy caras, las guerras son cosas de ricos, son cosas de ricos. Cuando por fin me dejaste estuve muy mal, moi. Eu son todo mundo, estou. You are fucking illegal. O primeiro que aprendín dos indios americanos. You are illegal. Un pequeno gracias, señora ministra de corazón, le doy las gracias. Si me elegís presidente, mandaré poner está en la cola del supermercado. Recuerdo aquella tarde de domingo en invierno en Ourense. Pues resulta que hubo una agresión fascista en el metro, pero nadie se dio cuenta porque estábamos de espaldas. Así que vide, non esteamos de costas. Vide, fagamos unha loita a fealdade, fagamos unha loita a ruindade e a maldade. Como? Ca beleza, eu son embaixador da beleza e vos sodes os meus clientes. Vide, porque como non viñades, un día imos deixar de irnos e xa veredes entón o que nos queda Vaquerizo, Bertín Osborne. Vide, porque senón o que vai quedar é Trump, Ayuso. Vide, porque estamos os artistas a desaparecer como as abellas, igual as abelliñas e os artestiñas. Vide, e sobre todo, gracias por escoitar.